Réplica do señor. Mire, vostedes o que practican é o escapismo. Vostedes sí que son escapistas. Non respondeu prácticamente nada o que lle preguntei e non queren facelo. Non queren facelo porque quedarían en evidencia. A cidadanía o que quere recuperar a confianza nos seus cargos públicos e agora perdeu-na totalmente durante estes 3 anos de corrupción sistemática. Vostede pode lle chamar como queira, pero é corrupción. Sempre lle dixemos que cabe actuar antes de que se pronuncie a justiza e que hai que diferenciar a responsabilidade penal da política, mas vostedes falan e ollan para outro lado. Por iso, non extraña que existan renuncias ao cargo, pero non ao escano ou as actas, como as avisugas que esclerotizan o asento e a vontade popular que aí repousa. Así actúan vostedes. A ética, a honestidade e a transparencia deben ser inherentes ao exercicio dun cargo público, pero vostedes inventan códigos éticos para logo incumplidos. Por iso dicimos que é filibusterismo e malabarismo todo o que aconteceu coas divisións de Paula Prado e de Currás, que deixan o cargo apelando a grandilocuentes expresións, pero que mantenen escano e acta de concelleiro, respectivamente, invalidando, polo tanto, as expresións empregadas. Insistimos, vostedes só pensan en cálculos electoralistas, así o fan de forma deliberada e así o están dicindo na prensa. Permitiron e permiten que a situación con vostedes vaya a peor. Un Currás que anunciaba na tribuna mediática e pouco os nomes das fichaxes para inventar un equipo de goberno, seleccionados, como non, como un equipo de fútbol, fora do equipo votado pola vontade popular. E agora o novo alcalde ten que preparar, como non, como un novo entrenador de fútbol, un novo equipo, a fichar novos xogadores, seguramente. Iso se reduce a democracia para vostedes. Nun mercadeo de cargos, nun mercadeo de nomes, nun mercadeo de posibilidades que, desde logo, para aceptar formar parte, hoxe en día, do goberno de Compostela, pois algo hai que facer, non? En efecto, como chamar o feito de que a democracia supla a expresión democrática da soberanía popular? Exiximos, non fai a cidadanía. Señor Urrás, entrega.